E cando unha cultura é poderosa, todo aquilo que chega de fora readáptase inconscientemente, non é unha mestura forzada, non, readáptase e reconvértese nun ritmo de aquí. Así pasou cas mazurcas, cas polcas, pasou cos pasodobles. E os pasodobles pois chegaron e traían canda así o baile ao agarrado. E desas primeiras que chegaron, interpretadas polas orquestinas de principios do século XX, pois hai referencias preciosas. Realmente son cousas maravillosas. Eu teríavos que dicir que o rural galego é rico en cultura musical, moito máis rico do que hoxe somos en cultura musical. Señores que tocaban saxofón, clarineta, caixa, percusión, que sabían moi ben o que dicían, que conservaron pezas, que crearon pezas. Crearon pezas e foron quen de tocar con xente que tocaba moi ben. Gustavo Freire tocaba moi ben o violín, pois houbo unha señora cega de Gondel que tocou canda el o violín e que lle enseñou como se tocaba un xiro moi difícil que había que dar na postura do violín. Cousas desas aparecen e sorpréndennos moitas veces. Vos recordades a Carolina como pasodoble, posiblemente viñera de Asturias a Carolina, pero bueno, chegou aquí, reinterpretouse, chegou a ser un himno, é un himno na Bretaña francesa, Carolina, mirade por donde. Quen di a Carolina di a Rumbolla. A Rumbolla era moi coñecida nas provincias de Lugo e da Coruña. O señor a quen lle recollín, o cachiño que nos faltaba, que non dábamos con el, era o señor Ramón da Jarabanxa, que fora director dunha banda municipal, a banda da Jarabanxa. Un señor moi culto musicalmente, que botou moitas tardes comigo gravándome cancións. A primeira eu recordo que foi donde lle preguntei por esta canción, el estaba coas vacas nun prado que era encosto, e collimos unha vaca de mesa e alí pousei o magnetofón mentras me cantaba esta canción, a Rumbolla. Explicoume que pediume por favor que non interpretáramos aquelas letras porque ofendían a alguén, a un aviador de aquí, ao Loriga, que parece ser que tuvera un accidente e mancárase por entre as pernas, levara un golpe por alí e, bueno, daba pé a... E entonces, para non ofender, eu prometinlle que non. No grupo tocámola ese cacho ofensivo pois cas acordeóns, cos violís, e hoxe tedes que cantar vos este cachiño do medio, porque nós non temos nin acordeóns nin violís e tedes que aprender o cacho e cantar con nós, que é un modo de cohesión social, como dixemos, eh? Non importa que desafinedes. Aquí non importa nada. Ou que desafinemos. Tedes que cantar así. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. E heime de casar por acaso, terriña de moita leña, hei de traguer un feixiño pra cando a rumbolla veña. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo bailaremos la rumbolla. Viva rumbolla, rumbolla viva, viva rumbolla, aunque sea noite e día. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Miña comadre Polonia, non vi muller como ela, os osos dallos ao home, a carne come a ela. O lindo, lindo, oh miña xoia, imos a Lugo, bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, rumboia da miña vida. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, Federico Antón, marcha mañana. Federico. Antón, Federico Antón para La Habana. Vou vos dar a despedida, colgada da gramalleira, o que non defenda a casa, vaia deixando a lareira. Anda Xuana, arde Chandroia, vente comigo e bailare pola Rumboia. Viva Rumboia, Rumboia viva, viva Rumboia, pois é a noite e día. Federico Antón, Federico Antón marcha mañana. Federico Antón para La Habana. Federico Antón marcha mañana. Federico Antón para La Habana. Que se vai pro cu, que se vai pro cu, María Teresa, que se vai pro cu, que se vai pro cu, tarara, tarara.